A unión do Partido Popular e dos independentes de Ribadumia non foi tan idónea como parece. Ou así polo menos o denuncian os 3 edís populares no concello ribadumiense. Segundo explican, non se contou con eles en ningunha das negociacións. Nunca se tuvo en conta pois un pouco a nosa participación no proceso, nin a nosa nin a dos militantes, por suposto. Foi un proceso longo, no que se nos mantivo marxe, como xa dixemos na propia nota, e de que tuvemos conciencia en xaneiro deste ano, primeiros de xaneiro, na que nos informou de que a Presidencia Provincial nos dixo que estaba feito un 70-80%, que nos vindeiros días era cuestión de cerrar unha negociación que tiñan exclusivamente con David, nunca se falou de equipo nin de nada polo estilo, e se nos informa de que finalmente vai ser o noso candidato o día antes de que sea público. Unha vez confirmada a unión, o PP provincial deixou a elección da lista a David Castro e, segundo explican, decidiu excluir os 3 edís populares. Non vai a contar con nadie do PP de Ribadumia, non solamente actual, senón das últimas 3 listas que nos lle propuxemos, de que collera alguén dos últimos 14, 16 anos que estuvera vinculado ao PP para darlle continuidade un pouco ese sentido de unificación, o que se negou en redondo. Os 3 edís puxéronse en contacto co PP provincial para informar da situación e tentar colaborar, pero dende a formación advertiron que David Castro tiña liberdade para tomar a decisión. Os edís mostran a súa decepción. Particularmente decepcionados por un lado, pero agradecidos tamén de levar unha lección de como é a política actualmente e de algún xeito reforzar a nosa visión da política, sobre todo a nivel municipal, e no caso concreto de Ribadumia, en que necesita un cambio drástico. Necesita retomar outra vez os valores que prenden da política en sí, do diálogo e da búsqueda de solucións dos veciños e antepoñer sempre os intereses dos demais aos teus propios. Os populares descoñecen por que David Castro rexeitou por completo contar con ninguén do Partido Popular. Agora, a súa continuidade na formación queda no aire. E, bueno, algúns de nós, en los que me incluyo, pois temos ganas de seguir traballando por Ribadumia, como che dicía antes, con outra visión que temos nós do que é a política local, da política municipal, e deixamos as portas abertas a calquera outra opción. É difícil manterse no partido cando te sintes rechazado polo mesmo, é dicir, se sintes que sobras nun lugar, é mellor marcharse del. Mentres os populares debaten a súa continuidade, David Castro xa presentou ao equipo que o acompañará nas vindeiras eleccións. Un equipo no que continúan os actuais concelleiros independentes. María del Mar Rey como número 2, Miguel Castro de 5, Sofía Núñez de 7, Juan Carlos Esperón como número 8 e Beatriz Martínez como número 11.